Ola, que tal? O meu nome é Susana Aldabrinares, son profesora de inglés na Escola Oficial de Idiomas da Coruña e estou grabando este vídeo para contestar as preguntas que me corresponden a min neste webinario sobre os cursos semipresenciais, este webinario para Splendid, para o proxecto Splendid, sobre os cursos semipresenciais que, como algúns de vos sabedes, este curso escolar nalgúnas escolas de idiomas galegas estamos impartindo a modalidade semipresencial despois de ter traballado o curso pasado nun grupo de traballo preparando material. Ben, estas son as preguntas que vou a contestar eu, entonces vou empezando a contestar coa primeira. A primeira pregunta que se me plantexa é: xunto co curso, elaborastes materiais de apoio ou axuda para as persoas que non están familiarizadas co entorno Moodle, tutoriais, videotutoriais, foros de consulta técnica, e coa experiencia acumulada ata o momento, botades en falta algún recurso de axuda específico? Bueno, nos, cando estábamos preparando o material o curso pasado, si pensamos que había que facer uns tutoriais. E, de feito, no primeiro módulo, no módulo 0, o que tiñamos eran uns tutoriais pues como moi básicos, e seguindo un pouco o modelo Platega, que foi o modelo que nos dixeron que tiñamos que seguir para a creación deste material. Tamén é verdade que faláramos, as que estábamos no meu grupo, no grupo de B21, que tiñamos que facer un vídeo tutorial para presentar o curso. E tamén falando coas compañeiras de C11, pois elas tamén o facían. Todos o veíamos clarísimo. É verdade que no meu caso, eu non o fixen o primeiro día, pero xa o fixen o segundo día. É necesario facer un vídeo tutorial destes cursos. Bueno, e o mellor tamén dos outros, pero neste caso sí que é necesario. E é necesario por dous motivos. Un, porque non todos os alumnos veñen a clase, ou, ademais, coincide que a principio de curso pues, temos alumnos que se están matriculando, aínda que o curso xa empeza, por lo tanto, bueno, ese constante goteo que temos os primeiros 15 días, e a veces chega ata un mes. E segundo, porque clarifica como vai a ser este curso semipresencial, que é un pouco distinto aos cursos aos que estaban acostumbrados os alumnos e que ao principio así que estaban un pouco perdidos, non sabían moi ben como era isto do semipresencial. Entonces, como dixen, o primeiro día non o fixe, pero xa o segundo gravei o vídeo tutorial. E nese vídeo tutorial o que amosábamos era pues eso que había no módulo 0, a estrutura de todo o curso, no que hai pues, os 10 módulos coas súas unidades. Era fundamental que se presentasen no foro de presentacións, e utilizando o primeiro módulo que era o que íamos a empezar sobre familia, pois lles amosamos a estrutura do curso, a estrutura que é igual en todos os módulos. Bueno, pode variar unha actividade, pero en esencia é igual. Todas teñen unha guía, un índice ou roadmap. Despois teñen o foro de preguntas e respostas, se teñen dúbidas por aquí o poden facer. A parte de aprendizaxe, no que eles solos fan este camiño, teñen aí unha serie de material neses módulos que están creados con Excel Learning, e teñen aí unha serie de material, e ademais tamén teñen que facer pola súa conta, pero colaborativamente cos demais compañeiros da aula e online, unha serie de actividades. Neste caso, neste primeiro módulo, eran os foros, participar nun Padlet e participar no glosario. Pero noutros módulos pode ser participar no wiki ou pode ser outro tipo de actividades, sempre actividades colaborativas. De xeito que na parte que teñen que traballar eles pola súa conta, que é ese 50%, teñen que traballar con isto e con isto. Despois tamén está a parte de como imos progresando, que tamén é un traballo que teñen que ir facendo eles. Son actividades de avaliación formativa, un pouco para ir vendo como van xestionando isto, pois con exercicios de comprensión lectora, comprensión auditiva, mediación. Aquí non temos mediación, pero sí que hai noutros módulos. Neste caso hai unha actividade de expresión escrita, podería haber unha actividade de expresión oral, e despois a parte de continuación, material extra ou como imos progresando. E tamén o que se fai na clase, as actividades que se fan na clase presencial. Ben, entonces, con isto amosábamoslle como era estructurado o módulo,
E ademais lles explicábamos que todo isto o teñen que facer eles, pero que nos os íamos a ir guiando a través dos calendarios, onde lles imos poñendo o que teñen que facer semanalmente, e tamén despois veredes nunha de outras preguntas que contesto, que despois de cada clase facemos, bueno, eu fago un vídeo tutorial explicando o que fixemos na aula presencial e o que teñen que facer durante esa semana. Entonces, bueno, esto por ahora funciona. Con respecto á segunda pregunta de coa experiencia acumulada botadas en falta algún recurso, pois a verdade é que a medida que imos vendo os problemas que teñen tanto técnicos como de outro tipo de índole, os imos solventando fundamentalmente con videotutoriais. Funcionan estupendamente. Videotutoriais que son realmente captura de pantalla como estou facendo agora. Pois esta é a resposta á primeira pregunta. A segunda pregunta é: o material elaborado é propio 100%? Utilizastes material existente pero coa posibilidade de compartir libremente? A esta pregunta xa contestou Cudi e eu vou a contestar prácticamente o mesmo que a él. Utilizamos material que se podía compartir, que tiña a licencia Creative Commons, vale? Éramos moi cuidadosos con iso, pero hai moitísimo material que non podíamos utilizar porque tiña copyright. Entonces, o que facíamos era, ou ben, elaborábamos nos o material, que eso sí que fixemos bastante, elaboración de material, tamén atopábamos algún material interesante en blogs ou en publicacións. Entonces, o que sí facíamos era pedirles permiso aos autores para poder publicarlo, para poder utilizar ese material sempre con fins educativos e explicando para que o queríamos. Nalgúns casos tivemos respostas positivas, dixeron, non sei se podes utilizalo, e noutros casos non. Entón, bueno, nestes casos era cando ao final pues, nos liábamos a manta cabeza e fixemos material creado por nós. Vale? Pero bueno, sempre buscábamos material que se poida compartir e que se poida reutilizar sempre, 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 acreditando, sempre, eso é fundamental. A terceira pregunta: como se recomenda xestionar a titorización de alumnado que non asiste ás aulas presenciais con regularidade ou coa regularidade que conviría? Pois ben, tanto para o alumnado que non asiste a clase como para o que asiste, a verdade é que nos estamos utilizando un método que nos está a funcionar. E é, por unha banda, apuntar no calendario o que teñen que facer e o que se fixo na aula, e sobre todo os videotutoriais. Os videotutoriais para min son fundamentais. Unha vez que remata a clase, eu fago un videotutorial comentando o que se fixo na clase, cunha presentación que queda na aula virtual, e ademais co que teñen que facer. Non suficiente con iso, no calendario de Moodle poño o que se supoñen, o que teñen que facer nesa semana na que nos vemos, porque nos vemos unha vez a semana. Entón, vou vos amosar nun dos meus cursos, por exemplo, escollín o tema cando estábamos dando o tema de housing, o tema 2, que aquí, bueno, están as actividades, como vedes, a estructura é a mesma que veíamos antes. E despois, aquí na clase presencial, está a presentación que eu fixen e o vídeo que fixen xusto despois. A seguinte clase e o vídeo que fixen despois. Entonces, na presentación é un Geniali, donde pues, imos vendo todas as actividades que, bueno, todo o que facemos na aula, e despois eu aquí neste vídeo lles digo, primeiro, que fixemos na clase, segundo, que tedes que facer. Entonces, isto sérveme non só para o alumnado que non veu a clase, senón tamén para o que veu e se despistou ou non se acorda ben, porque ás veces pásame iso. Entonces, eu falo moito con eles e lles preguntei lles que lles parecía isto, e a verdade que están encantados con esta maneira de facelo, porque dinme que lles é bastante máis sencillo. E a verdade que, bueno, unha vez que perdes a vergoña de facer videotutoriais, pois a verdade que funciona moi ben. E eu vou a seguir facendo porque estáme a funcionar. E a cuarta pregunta é: que tipo de feedback lle proporcionado ao alumnado a través de Moodle e que ferramentas empregades para proporcionarlle o segundo actividade. Fundamentalmente utilizo texto, audio e vídeo. Son as tres maneiras de dar feedback que estou utilizando e que por lo de agora están resultando máis ou menos ben. Entón, por exemplo, vou vos poñer un exemplo dunha actividade oral. Puxeno así para que non virade o nome da persoa. Bueno, realmente aquí non se vería nada máis se o poño completo, porque simplemente aquí quedaría vacío. É unha tarefa na que teñen que facer unha produción oral.
ven un vídeo e teñen que deducir, bueno, son con unha serie de pistas de carácter medioambiental, teñen que escoller tres e explicar por que as escolle. Vale, entonces é a típica actividade de mediación na que estamos todos afeitos. Está aquí a rúbrica e despois eu o que fago é escribirlle. Primeiro comezo sempre coa parte boa e despois, bueno, pues coméntolle cousas que fixo un pouco peor. Por exemplo, en pronunciación, sí que sempre lle poño a pronuncia e aquí hai unha ligazón a un dicionario online para que o poidan escoitar. E despois, bueno, pues cuestións de como se expresan, de erros que cometen. E entonces, bueno, amosos así. Pero tamén o que lles fago é facer, grábome eu e coméntolles isto que lles escribín, eu vou dicindo, e sobre todo insisto na pronunciación, non? Pois non se pronuncia así, ti fixeche pois desta maneira e ten que facerse desta outra. E agora dicen, por que utilizo Vocaro? Por que utilizo esta aplicación? Porque a versión que temos de Moodle non ten o gravador de feedback e por iso utilizo esta aplicación que é fantástica, está online e permíteme incrustar despois o audio. No caso de como vedes, entonces aquí combino escrito pero tamén audio. No caso das expresións escritas, sigo mantendo o código de cor a código de cor que tiña. Dependendo do erro, se é adecuación, se é coherencia, se é eficacia comunicativa, poño unha cor ou outra e marco. E despois aquí lles explico tamén, vale? Neste caso fíxeno escrito, non o fixen con vídeo, pero estou empezando a facer. Deixádeme que vos amose outra, esperad un minuto. Esta persoa, por exemplo, que tiña bastantes erros. Entonces, bueno, fixen varios comentarios aí, que están aí, las pode veros, pero despois sí que lle pedín ter unha titoría con esta persoa para comentarlle. Era principio de curso, bueno, non era tan principio de curso, pero comentei yo presencialmente. Si non tivese podido vela na titoría, que pode ser vía Webex ou pode ser presencial, teríalle grabado un vídeo para explicarlle polo miúdo o que quería facer. Outro tipo de feedback que damos, por exemplo, cando observamos que hai unha serie de erros que se repiten constantemente, facemos tamén, ao mellor, por exemplo, un vídeo no que comentamos unha serie de erros, pero non con carácter punitivo, sino todo o contrario. É unha actividade que eu fago con certa frecuencia na aula e que ás veces considero necesario poñelo nun vídeo. E xa digo, feedback fundamentalmente escrito, oral, con Vocaro, porque non teña posibilidad de gravalo con Moodle, e con vídeo. Ah, e en vídeo, o programa que utilizo sempre é Loom, LOOM, é o que utilizo, pero como que é un capturador de pantalla. Non é o único que hai moitos máis, como Screencast-O-Matic, Screencastify, hai varios. Eu utilizo este porque me é cómodo e, bueno, pois xa que o pago, pois utilizo. Vale? Bueno, pois agardo que isto vos sexa útil.